Damos un paso máis na nova política do patrimonio da comunidade autónoma. Un paso máis na integración de todos os servicios da Xunta nos edificios titularidade da Xunta. É un esforzo enmarcado neste plan de optimización do patrimonio da comunidade autónoma que tende a aluguer cero de oficinas ou servizos que neste momento están en ubicacións alleas ao patrimonio autonómico. Hoxe coñecemos o proxecto para a reforma da antigua sede da Xunta en Pontevedra, situada na rúa Benito Corbal, na cidade do Lérez. Concentramos ali as oficinas de emprego, todas as oficinas de emprego da cidade de Pontevedra, e convertemos o inmoble nun edificio de usos múltiples. En definitiva, proseguimos a senda da utilización óptima do patrimonio da comunidade autónoma.